Rianxo continúa coa celebración das festas na honra da Virxe de Guadalupe, sendo hoxe un dos días máis especiais coa realización do feirón que cada ano atrae milleiros de persoas ata a vila de Castelao. Tradición, cultura e festa únense hoxe en Rianxo, que celebrou o popular feirón. Milleiros de persoas visitaron neste día o feirón mariñeiro na súa 15ª edición. Nun soleado día que chama o paseo polas empedradas rúas do Rianxo antigo, centos de postos tradicionais e, sobre todo, artesáns amosaron produtos típicos de outra época, tamén desta, elaborados de maneira artesá, filloas, ao xeito máis tradicional ou mel das colmeas de Rianxo. Son algúns dos produtos que se puideron contemplar e mercar en Rianxo. Gaiteiros, músicos, mariñeiros vestidos ao modo máis tradicional percorren as rúas trasladando os asistentes a este tradicional evento, a un real feirón de 1917. O venres pechan as festas da Guadalupe con numerosas actividades infantís e as 10 veciños e visitantes poderán desfrutar coa sexta edición do Festival Rianxo on Fire. Ás 2 da madrugada entoarase a rianxeira co acendido de bengalas. A verbena correrá a cargo do grupo Samba e as orquestras La Ola ADN Gran Parada.